estás? ¿Cantos anos levas traballando aquí? Moitos, con miña nai hai 20 anos. 18. Levo 11 anos. 20 anos. Son moitos. Son moitísimos. Sí, depende como mires, xa son xa moindo bella, eu tamén, Bueno, hai quen leva máis. Bueno, pois aquí con todo este tipo de peixes, tamén veo aí algún caranguexo. Cal crees que é o que máis se vende? O a centola e o camarón. Que viene. Dios. A ver, ¿qué? Calle por abaixo. Está por abaixo no morde. Olol. Mola. Pois depende de que de cada temporada. Ahora a xente quere peixe para fritir. Vende serrapante, xurelo, soya, meiga, según. Bueno, de todo un pouco. De todo un pouco. Pero bueno. Que é o que máis te gusta desta praza? Que me gusta, todo, gústame todo. Como está dividida, compañía, todo, gústame todo. Os peixes, todo. Pregúntasme se estou contenta nesta situación da praza. Hombre, en cousas sí, en cousas no, todo se pode mellorar. No, gústame mellor ahora. Gústame moito mellor ahora. Moi contentos. Sí, de momento sí. Nesta praza celebrase algunha festa? Sí. Celebramos a festa do carnaval, que temos a sardiña aí e facemos o mausoleo do carnaval. Celebramos a Navidad, que poñemos, adornámola toda. Celebramos así algunhas fechas. O día do mercado tamén, bandeiramos toda a plaza. Pois aquí, a ti que che gusta máis? Estar aquí na pescadería ou estar na carnicería? A pescadería, por supuesto. Carnicería moi aburrido. Os peixes gustame máis. Si tuveses que elixir entre pescado e carne, que elixirías? Peixe. Peixes e mariscos. E ti? Eu carne. O churrasco. E a vos gusta vos o peixe? Sí. Bueno, porque hai que comer moito peixe para ser fuertes e non ser obesos. Que carne se vende aquí en Marina habitualmente? É unha carnicería, teño porco, teño ternera, teño polo, conexo. Vale. En todo eso podemos salar, podemos preparar moitas cousas. Preparamos hamburguesas, criollos, chorizos. Pois moitas grazas por responder as nosas preguntas. De nada, gracias a vos. Gracias a vos. A vosotros.